Pois marchou meu pai para Argentina, aquí houve uns anos que non había sardiña, digo ser, os anos 50, máis ou menos, porque a pesca se basaba toda na sardiña, esta zona, toda, tanto en Muros como se van a sardiña das fábricas que había que eran dos cataláns, para surtir as fábricas. E prácticamente sardiñeiro, case todas as aldeas era mixta, iban a sardiña no verano e no inverno dedicaban a labranza ou outros oficios. Hombre, era duro, porque era unha miseria, antigamente non había medios, non había aparellos, non había nairos, non había nada. Non había material para ser o estrobo. E cando viña un barco, os compañeros viñan da Ribada a Finisterre, con mal tempo, con tal, eran barcos vellos, a vapor, e iban ali para darlle, coño, lle dabas unhas langostas ou lle dabas unhas merlusas. Parecía un trozo de estacha podre, que aqueles eran as tachas dos mercantes eran de fibra natural, pero eran de algodón fortes. Entón, lle daban un trozo de tacha que non lle valía para nada, e lle dabas unha langosta ou un badexo que fora unha merluza, e viñas para casa, como parece que viñas rico, pedías trobos para un ano. Eu digo sempre, é un pouco informal, estamos condenados a vivir do turismo, non? Tenemos que... Servicios e turismo, neste sentido, neste orden, servicios e turismo. Non temos que esquecer que Corcubión é cabeza de partido judicial, o cal engloba 8 concellos moi importantes. E iso nos obriga a ter unhas infraestructuras moi concentradas dentro do casco urbano. Aquí o día a día era levantarse temprano, ou madrugar máis ou menos, e salir ao mar, a faenar cas nasas, ou faenar co aparello. Eu normalmente ando sempre con nasas do pulpo. Ese traballo podíamoslo facer cerca de por aquí, de Faro do Cee. Entón, o barquiño era pequeno tamén, barquiño de 8 metros, e era o que había. E, bueno, depois ese barco vendino, comprei un máis grande. Aquel grande xa non me foi tan ben, non pantocazo, rompiu, e xa se colou. E despois fixen este que teño agora, que é un pouco máis grande, 13,70 m, 4,18 de eslora,